La verdad es que me parecía que la señora Potok estaba muy necesitada y dicen que no se parecerá a vostede, pero evidentemente que vostede ainda está máis, señor Villares. Señora Pontón, retiro o que acabo de decir. Señor Villares. A inexactitude ou a falta a dignidade dunha persoa. Foi retirada cando o presidente, o señor Feijóo, perdone, di... señora Pontón. Estuve atento. Non observei nada, no, señor perdone, presidente. Perdone. Señor perdone. Presidente. No, pero deixolle falar, deixolle falar. Pero deixolle falar. O señor Feijóo atreveuse aquí. Perdone, perdone un momento. Pontón, eu llevo a deixar, pero tamén quero que vostede se teña en consideración que o señor presidente retirou todo o que tiña, todo o que había falado sobre vostede. Na comparación, no. na pregunta do señor Villares. A min, señor presidente, silencio. Vou a decirlo con honestidade. Pareceme moi grave que o presidente da Xunta se atreva a decir neste Parlamento, literalmente, a señora Pontón está moi necesitada. Xa está. Non é unha expresión non que o vexa lesiva nese sentido. Non só porque detrás desa expresión hai un machismo repugnante, non sino porque gracias. Nos delata silencio, a catadura moral do gracias. Señor Feijóo. E non me vale con que o retire. Xa está, gracias. Porque... Gracias, nada. Gracias, señora Pontón. Xa está.